Pois o estado actual de Xinzo non pode ser de máis abandono e máis desleixo que o que están a ver todos os días os nosos veciños e veciñas, tanto da vila como dos povos. Un grupo de goberno que deixa un concello no estado no que se atopa, tanto nos termos de limpeza, mantemento e de infraestructuras completamente deficitarias, dan con luz propia o estado calamitoso no que este goberno deixa sumida unha vila que ten moitas faltas de oportunidades para os mozos, para os nenos e, sobre todo, para a xente que queira vivir en Xinzo de Limia. Por un lado, temos que os veciños que viven no rural están afastados da vila, a veces non teñen transporte público nin moitas veces privado para chegarse á vila a facer as súas xestións, os povos están completamente abandonados, son o fiel reflexo do que ocorre tamén na vila de Xinzo e o principal problema que ten este concello é a falta de emprego e a falta de oportunidades para a xente moza que queira iniciar aquí o seu proxecto de vida. Eu podo valorar a miña lista porque é xente que está ao fin e ao cabo ao frente dun proxecto que encabezo eu, pero que é un equipo de xente honesta, traballadora, decidida e capacitada para gobernar o Concello de Xinzo os vindeiros 4 anos. Do resto das listas, a opinión que me merece é que moitas delas son inventos de última hora, correndo e ás presas, que teñen poucas posibilidades de salir elexidos ou de acadar un concelleiro nesta corporación, e o que intentaremos será aglutinar unha maioría que nos permita gobernar este concello, se non con maioría absoluta, pois moi cerca dela, para poder levar e poñer a Xinzo como se merece. Unha das primeiras medidas que xa anunciei en prensa será celebrar un congreso internacional sobre industrias agroalimentarias que se podan instalar no noso polígono industrial. Temos un polígono instalado ao carón da A52, un dos mellores polígonos e mellor conectados e comunicados de toda a comunidade galega, por suposto da provincia de Ourense. Medidas de reactivación económica, pero sobre todo tamén axudar os pequenos emprendedores e os autónomos, creando o seu propio posto de traballo e, sobre todo, tamén, se se produce en Xinzo, se transforma en Xinzo. Isto quere dicir que o noso sector primario agrogandeiro ten que sufrir unha transformación profunda para crear moitos máis postos de traballo que hoxe non están aquí en Xinzo. O noso rural está esquecido e moitas veces temos que facer políticas para reactivar un sector económico que na Limia, concretamente en Xinzo, é o seu motor primordial e en torno ao cual xiran moitos eixes económicos diversos. A nosa agricultura e a nosa gandeiría ten que sufrir cambios profundos e facer posible que sea sostible, productiva, pero sobre todo como referente de calidade dos produtos que saen de unha zona cepa, nada menos, dunha zona de especial protección para as aves. Por lo tanto, deberían ter un plus de calidade eses produtos que salen dos nosos agricultores e dos nosos gandeiros, que sean un referente de calidade a nivel estatal e incluso internacional. A nosa candidatura aporta frescura, xuventude, dinamismo, pero sobre todo modernidade. Nada que ver co pasado destes últimos 16 anos ao fronte do Concello de Xinzo. Somos un grupo de mulleres e de homes, nada menos que 22, 11 homes e 11 mulleres con capacidade suficiente para transformar este noso pobo e os povos deste Concello e darlle unha oportunidade de transformación, xa digo, de dinamismo e de capacidade de creación de emprego e, sobre todo, de revitalizar o rural e facer crecer a demografía deste Concello. O noso grupo está preparado para gobernar con maioría, pero en caso de non acadala, e os veciños teñen que ser moi conscientes de onde depositan a confianza do seu voto, posto que nós xiraremos en torno a aquelas formacións progresistas que teñan un programa máis ou menos coincidente con o noso para levar a cabo aquelas políticas que son imprescindibles neste Concello para sacalo do atraso no que está metido. Pois unha das primeiras medidas, lóxicamente, vai a ser unha auditoría para saber como está este Concello económicamente.
levamos estes 5 últimos meses deste ano 2019 sin orzamentos, polo tanto, nos temos que saber o estado real das contas deste Concello, pero ademais, unha das primeiras medidas será revisar aquelas taxas e impostos que non estén sometidos ao incremento do IPC para poder rebaixalos ou conselalos, se é o caso, para que os nosos veciños e veciñas non sufran a presión fiscal que están a padecer con este goberno do Partido Popular. Querido veciño e querida veciña de Xinzo de Limia, diríxome a ti ca esperanza de que o próximo día 26 de maio deposites na urna un voto progresista, un voto decidido a nosa formación política que teño o prazer de encabezar para chegar a ser a primeira alcaldesa de Xinzo de Limia. Por moitas razóns, pero sobre todo para sacar a Xinzo do atraso no que se atopa, no desleixo o que teñen sometidas as políticas do Partido Popular os últimos anos de goberno. 3 alcaldes en 4 anos é un desastre para un concello que teña unha política clara e unha liña para traballar que poda dar esperanza tanto aos máis novos como ao futuro a xente máis maior que queira vivir aquí. Faremos políticas para todas as idades, pero sobre todo políticas de emprego, políticas de vivenda, políticas de transformación de produtos agrícolas que producimos nesta comarca e que seremos quen de transformalos aquí. Temos o mellor polígono industrial ao lado da A52, o mellor conectado de Galicia, pero sobre todo temos homes e mulleres fortes, decididos e capaces para transformar o Concello de Xinzo e poñelo no lugar que lle corresponde. Por lo tanto, o próximo día 26 de maio solicítoche o voto, solicito a confianza túa e da túa familia para que podamos acabar un goberno progresista.